Hoxe é o Día Internacional da Bicicleta. O 16 de abril de 1943, Albert Hofmann, un químico suizo, andaba a investigar sobre as posibles propiedades do ácido lisérxico, cando de repente contaminouse sin querer. Empezou a ver como todo xiraba, todo se enchía de cores, incluso cos ollos pechados, e os móveis movíanse. Tres días máis tarde, o 19 de abril, decidía probar o que él consideraba a dosis mínima efectiva, probando así 25 miligramos, 250 microgramos de dietilamida de ácido lisérxico, experimentando así a primeira intoxicación por LSD. E que ten que ver isto co día da bicicleta? Contóbolo. A cantidade mínima efectiva hoxe en día son 25 microgramos e el inoculouse 250 microgramos. Vaya viaxe. De repente todo se movía, íbanse os pés e pediulle ao seu asistente que o acompañara a casa en bicicleta, xa que en 1943 o uso de vehículos a motor en Suiza estaba prohibido por mor da guerra. Describeu logo no seu diario: pouco a pouco podía comezar a gozar das cores sen precedentes e as pezas de formas que persistían detrás dos meus ollos pechados. Imaxes fantásticas caleidoscópicas xurdiron en min, alternando, abigarrando, abrindose e pechando, logo en círculos e espirais, en fontes de cores, reorganizándose e hibridándose en fluxo constante. Vamos, que o Nacho tuvo un viaxe do más movidito. Moito tempo máis tarde, en 1985, Thomas B. Roberts, profesor da Universidade do Norte de Illinois, dun pobo chamado DeKalb, crea o nome do Día Mundial da Bicicleta, celebrándoo por primeira vez no seu fogar. E anos máis tarde, facendo un cartel conmemorativo de tal día e fomentando así entre os seus alumnos o uso da bicicleta nese día. E chegamos ao día de hoxe, en que cada ano se lle outorga uns obxectivos diferentes ao Día da Bicicleta. E sabíades que os Países Baixos é o país do mundo con máis ciclistas e bicicletas? Deixádeme aquí abaixo nos comentarios se queredes que en futuros vídeos vos explique o porqué de toda a infraestructura ciclista de os Países Baixos. Deixádemos a ver. E tamén, se celebrades este día, se sodes ciclistas, que bicistedes, vémonos noutra e apertas.